está así. Collemos esta, vale, sería un cepo, partimos a mitad, normalmente unha motosierra, senón unha cuña con unha machada, abrimos a mitad. Quedaría isto. Entón, collemos ca plantilla, marcamos ca plantilla, vale? Marcamos aí con lápiz, e xa collemos o que hai xola esta ca plana de facer as rodas dos carros, empezamos a comer por os lados. Sería ese, vale? Empezamos ya a comer hasta ter o rebaixe todo feito, vale? Cando temos o rebaixe todo feito, pasamos ao seguinte paso. Esa sería esta que tiña un pouco máis avanzada. Quedaría este así bruto, vale? Quedaría a forma redonda por fora e por dentro. Entonces, collemos ca trencha, vale? E vamos comendo para quitarlle, para facer esta forma de aquí. O que? Isto así, isto quitámoslo. Que seguramente tiño un perfumato. E quitamos isto. Marcamos o que son o de 6 a 7 centímetros aí, daqui a aquí, vale, a barbilla, da nariz ás cejas, e depois o resto, que sería a espadana, por deixámoslo aí. Empezamos a rebaixar ca as mejillas, e o que empeza a facer, rebaixe para baixo, e neste sentido tamén, para facer ese pico en montaña. Xa empezamos a comer por os lados, vale, deixamos o borde da nariz, e depois xa sería, último paso, pois comer un pouco a nariz, e si o que sería esta que está traballada. A espadana sempre, isto, tirando, si te fixas, ou a dirección que leva é tira para atrás, non vai así recta, tira sin sentido para atrás. Depois xa, con esta, que máis me gusta a min, que é máis, un pouco máis laboriosa, pero é miña. E empezamos que a do facer as chancas e as zocas. Comerlle aquí, vale. Sería comerlle toda a madeira esta, hasta deixarlle centímetro e medio, así máis ou menos de madeira, vale, vamos marcando, facemos os ollos despois de que está preparado por dentro, e depois pasamos o que é este paso, cando temos así, vamos comendo ca trencha, ca gubia, facemos iso, vale, estiríamos a madeira xa preparada.